En Ribeira, o BNG lanza unha nova proposta, crear nas Carolinas unha nova zona verde pública acompañada dun espazo de estacionamento gratuito, todo co obxectivo de mellorar a calidade de vida dos veciños e reforzar a actividade económica. A proposta foi presentada esta mañá polo propio Luís Pérez Barral, acompañado por outros representantes nacionalistas. Segundo explicou o portavoz, hai arredor de 15 anos a zona das Carolinas contaba cun espazo infantil e prazas de aparcadoiro. Porén, coa construción da nova lonxa e a remodelación da fachada marítima no ano 2020, reducíronse carrís e elimináronse numerosas prazas de estacionamento. Temos que lembrar como no ano 2020 o Concello de Ribeira realizaba unha actuación de remodelación desta fachada marítima de Ribeira, onde investía case medio millón de euros e non supuxo ningún tipo de mellora para os habitantes deste barrio porque non creou ningún espazo de lecer ni de encontro, máis ben todo o contrario. Agravou unha situación problemática que conta este barrio, que é que hai moita falta de estacionamento e, por tanto, aquí o único que se fixo foi reducir carrís e eliminar prazas de estacionamento. O BNG considera que a recente concesión administrativa que permitirá que a antiga lonxa funcione como nave de redes abre unha oportunidade para redefinir o uso deste ámbito, xa que os traballos no exterior poderían realizarse no porto comercial. Esa concesión administrativa para a antiga lonxa de Ribeira abre a oportunidade para recuperar un espazo para o barrio das Carolinas, como é este lugar na que usan os redeiros para estirar as súas redes. Unha vez se libere este espazo, dende o BNG consideramos que sería un lugar idóneo para establecer un espazo de lecer, de ocio e tamén unha zona verde con aparcadoiro gratuito para toda a poboación. A proposta concreta pasa por converter o espazo nunha zona verde pública, pensada para o paseo e o encontro veciñal, combinada cunha área de estacionamento gratuito para residentes e clientes dos negocios da contorna. Con esta proposta en positivo que queremos presentar dentro do Bloque Nacionalista Galego, propoñemos a recuperación para toda a veciñanza deste espazo que usan actualmente os redeiros e que nun futuro próximo pasará a estar baleiro. Consideramos que é un espazo idóneo para establecer un espazo infantil máis grande, unha zona verde para reverdecer o barrio das Carolinas e tamén para facer algo moi importante para todos os comercios que hai nesta zona, que é aumentar as plazas de estacionamento gratuito, coa cal deixar aquí o coche e poder consumir nos comercios que hai aquí ou, por exemplo, deixar o coche para baixar a Ribeira ou incluso ir á praia. Barral tamén reclamou que Portos de Galicia reverta ao Concello os terreos en uso vinculados á actividade marítima, co obxectivo de facilitar actuacións e a organización de eventos en trámites, segundo sinalou, excesivamente longos. Demandar ou solicitar que Portos de Galiza, neste caso o Partido Popular, deixe de bloquear proxectos importantes para o Concello de Ribeira. Vimos nos últimos anos, acostumados a ver como a Consellería do Mar e Portos de Galiza nomeadamente estiveron poñendo pedras no camiño a todos os proxectos que eran positivos para Ribeira. Véxase as festas de Ribeira, véxase o uso do espazo que non é estritamente portuario e queremos que se reverta todo o espazo que non sexa estritamente portuario ao Concello de Ribeira. O BNG defende que o proxecto debe deseñarse con criterios de sustentabilidade ambiental, integración paisaxística e accesibilidade, apostando por un modelo urbano centrado nas persoas e no impulso da actividade comercial do barrio.